En tempos de confinamento supuxo unha parte positiva, pois de alguna maneira pois obrigámonos a sair a fóra, onde non gustalle moitísimo os insectos, etc. E bueno, coa excusa de ter o composteiro, pois el automaticamente viña fóra, abría a parte de abaixo, sacaba gusanos, sacaba insectos, con tal excusa, pois mira, montamos un terrario, xa solo, ven, collo o que necesita, bótalle de comer os seus insectos. Eu, en resumo, o que vos veño a decir é que empezamos todo isto como unha aventura sin ter previsto, sin ter incluso ganas, e ahora realmente non sabemos que faríamos sin el. Apórtanos moitísimo, é unha actividade familiar, animamos a todos a que poñades unha vosa casa e veredes que teredes moitísimos beneficios, tanto físicos en canto a compost, etc., como dentro dun, ¿no? Como xa sabemos, pues, bueno, estamos todos axudando con este tema e realmente animamos porque é moi enriquecedor. Gracias.